Gústanme os libros, gústanme a xente que lle gusta os libros. Gústame sempre ter en riba da mesiña de noite un libro que este lendo nese... Realmente soen ser tres. Soe ser algo de viñeta, algo de un cómic, soe ser algún tipo de novela. Despois sempre hai un libro que o teño e vou mirando, vou lendo un cacho dun día, outro cacho outro, pero sin unha orde. Gústame moito ese tipo de libros. E Darío Outrán sacou ese tipo de libros que forman esa triloxía da miña mesiña de noite con estes microrelatos insomnes. Un libro do que vai falarnos agora o seu autor e que pode lerse pois, por calquera das súas páxinas. Podes empezar, por exemplo, por a 68, con relato 40, ou despois podes ir á páxina 9 e comezar con relato ou con microrelato número 0. Darío Outrán, benvido. Moitas gracias. Dicía eu que me gustan moito ese tipo de libros, non sei se diche pasa, nos que non tes que seguir unha orde. Podes collelos, ir a eles, volver a ese microrelato ou ese conto que tanto che gustou. É un pouco a literatura da liberdade, non? Totalmente, non é tampouco nada novo, non? Porque xa, pois creo que o gran referente Cortázar con Rayuela, no que xa mesmo na primeira páxina fala dunha tabla de dirección, é dicir que tes varias maneiras de entrar nese libro, que a normal, non? A formal, que dende a primeira páxina, neste caso dende o microrelato 0 ata o microrelato 88, ou senón, como a ti dis, non? De total liberdade, coller un número que te veña á cabeza e comezar ali e ir saltando dun lado a outro. Son microrelatos totalmente independentes, claro. Premiado en certames de poesía, non eres ninguén recén chegado ao mundo da literatura, pero sí ao mundo da publicación. Tes diferentes premios que chavalan, ou non tiñas por que telo, simplemente podías ter as ganas de escribir, pero por qué? Por que este o primeiro libro? Primeiro, porque creo que é un libro que tivo un apoio nun principio en internet, que decir, foron microrelatos que se foron compartindo nun principio. Non están aquí moitos deles porque son case probas, non? Que tiñas? Un blog? Sí, bueno, en blog, redes sociais iban compartindo e a xente pois tivo un apoio a eses microrelatos, a esas historias e, bueno, se foron reunindo e logo, pois a maiores escribí moitos máis e se comprendeu esta antoloxía de relatos. Realmente eres honesto co título do libro? Quero dicir, se escribiches moitos sen dormir. Sí, a verdade é que sí. Eu todos os días escribo un mínimo de 1000 palabras, é algo que me puxen eu de meta. Como? Contame eso. Un mínimo de 1000 Sí, palabras. que dicir, creo que... É que normalmente a xente conta estas cousas por horas. Eu normalmente escribo X horas. Sí. Claro, pero me gustame de 1000 palabras. Sí, eu teño un mínimo aí de 1000 palabras. Cantas son 1000 palabras? Pois 3 follas, así. Ah, vale, máis ben. ou menos, así, en Word. Pero sí, teño esa costume, que creo que é unha boa costume para pues, ir aprendendo e seguir construindo. Faime moita gracia, o de contar escrita por palabras. Sí, sí, máis ou menos fago eso, sí. Un mínimo de 1000 palabras e a partir de ali, pois, a veces máis, outras veces menos, pero creo que é nesa constancia onde se consigue pois un pouco máis a madurez como autor, non? Como escritor. Microrelatos insomnes de Darío Outrán acaba de chegar ás librarías, podes atopar na maioría delas ou en todas, e son unha serie como de contiños para facernos unha idea que non teñen un fío conductor, non hai ningún tipo de fío conductor e os temas son do máis variado. É que non podemos dicir, pois van, dende amor, non hai moito desamor, non. Ou está máis presente o amor co desamor. Sí, sí que hai... Creo que realmente a maior porcentaxe dos relatos teñen esa parte de amor, non? De procura de amor, desa búsqueda, pero claro, cando falas de amor tamén falo de desamor, é unha temática que hai unha constancia no libro da palabra amor, pero tamén, como ti dis, non? Que hai pois, tamén fantásticos, oníricos, surrealistas,
thrillers, quero dicir, hai moitos xéneros ali, claro, son 88 relatos, dá para moitas historias, moitos mundos diferentes. Canto tempo estiveches conformando este libro? Un ano, Un ano. sí, un ano. Dende a primeira etapa, que foi de compartir en internet, compartir pois, en redes sociais, pois, en páxinas, que a xente ia lendo, e logo xa cando tiven a oportunidade de que chegou o Carlos Tomás, o meu editor, e ofreceume que fixera unha antoloxía con eses microrelatos, pois eso, un ano máis ou menos foi cando a construción deste libro. Darío Outrán é o director dunha película que funcionou moi ben, que tamén imos falar dela, que se chama Tilda e Jean. Que tes ti cos nomes raros? Porque claro, de repente aquí no medio aparece un Trevor, Aarón, Tilda Jean non aparecen aquí, pero que tes ti cos nomes raros? Pois é algo que teño dende sempre. As miñas primeiras obras de teatro tamén tiñan nomes así un pouco extravagantes, pero sí, que me gusta ese tipo de nomes, me gustan este tipo de historias, son historias persoais, moitas delas, e outras pois que dentro desa forma persoal tamén teñen unha parte máxica e bueno, chea de puntos oníricos, puntos surrealistas, a min gustame. Claro, e aquí outra Cati, por exemplo, tamén. Si, gustache o nome pouco convencional, Sí. ou pouco de así de rúa cotiá. O único que hai en común en todos os microrelatos son os focos, non? Hai uns microrelatos que levan ese título, foco amarelo, foco morado, non sei se hai outro. Son esas historias se basean máis pois no mundo da interpretación, no mundo do espectáculo. Hai varios nos que conxugas un pouco a túa laboura como director ou como guionista que a túa laboura de microrelatos. Sí, de microrelatista, non sei se Sí. se pode denominar así. Sí, hai relatos nos que se profundiza sobre pois tamén esa parte da miña vida que é a interpretación, a dirección e o teatro. Bueno, son esa, tal vez é a única vez no libro en que ves un nexo entre eles, non? Sí, a mí pareceme que era o único nexo que había no... Sí, que son 3 ou 4 relatos nos que se fala do mundo do espectáculo e dos persoaxes, das cuestións que un se poñe cando se está presente nun escenario. Sí, esa sí que é o nexo común único que hai no libro, pero bueno, tamén á vez teñen o nexo de que se fala sobre o espectáculo, pero son totalmente independentes tamén. Cando te sentas diante do ordenador con esas 1000 palabras por diante, gustoume moito, o home das 1000 palabras. Sí. Tes unha idea preconcebida, deixaste levar, claro, é que son tan diferentes entre sí e tan diferentes o que se poda atopar no mercado hoxendía, quero dicirche, son raros, o sea, a ver, raros, non, raro non porque o de raro, despois a xente pensa en raro como algo malo. Sí. Digo raro porque non hai conexións, a veces non son, dá a sensación de que non teñen un punto e final, non teñen esa regla básica de formulamento, nudo, desenlace. A eso me refiro. Cal é o proceso creativo? O proceso creativo. Anda, que esta foi a pregunta do millón, Non. Xa ganei o soldo por esta pregunta. Non, a verdade é que creo que escribir é abrir a porta e deixar entrar unhas ideas e se esas ideas se quedan contigo na habitación e pechan a porta e quedan contigo, pois perfecto, hai outras ideas que entran e a porta segue aberta e se van. É dicir, eu, como te digo, eu teño esa constancia na escritura, é dicir, todos os días me poño a escribir algo. E a que hora? Moi temprano ou cando, neste caso, pois moi de noite. Quer dicir, xa sobre a dunha, dúas ou tres, pois traballo un pouco e fago pois, historias e moitas delas pois, están archivadas ali ou na papeleira. E logo o que ti falas dese concepto de inconcluso. Eu creo que moitos microrelatos que hai no libro
son inconclusos porque eu creo que a vida é moi caótica, non? É moi inconclusa, non? Porque ti estás na vida, no teu día a día, e cantas cousas inconclusas deixas no día a día, e realmente nese caos, o caos é inconcluso. Entón, estes relatos teñen moitos deles o inconcluso porque realmente... Non todos, moitos deles están perfectamente pechados. Moitos deles están pechados, pero outros sí que deixan sí. abertas a moitas interpretacións, a que a xente interprete como pode ser un final, pero en principio eu creo que o concepto de inconcluso ven porque a vida tamén é un caos, totalmente, moitas veces incoherente, surrealista, e por iso de facer algúns de forma inconclusa. Ti que fuches un home, bueno, cos teus recoñecementos no mundo da poesía, dúas preguntas. Por que non escribir poesía? Por que non debutar con poesía, por exemplo? E non me negarás que aquí hai unha gran influencia de toda a poesía que levas escrita. Sí, moitísima. Moitísima. É que moitos terían ou serían máis comprensibles para o lector medio se foran poemas. Claro, que o mellor resulta, cando digo raro, o mellor que resulta raro é que son prosa, non son poesía, pero que moitísimos son poemas. Sí, claro que teño unha influencia. O primeiro que escribín e o primeiro que tiven recoñecemento foi na poesía. Pero creo que a poesía tamén pode ter a prosa, quer decir que ao final eu creo que a mí me encanta a poesía e xa non escribo poesía, teño que recoñecelo, pero esta primeira etapa que tive como escritor sempre foi poesía e, por suposto, estou influído por esa primeira etapa. Aínda quedan eses residuos que se ven aquí, non? Residuos no sentido de que queda de forma residual ese... E non é nada malo, non, para penso nada. que é moi enriquecedor. Tamén che dá ese punto de diferencia nos microrelatos. Sí, eu creo que sí. Pero, bueno, agora estou ligado máis á prosa e creo que a escritura, ao final, non sei se vou a dicir unha tontería ou non, pero sí que a prosa eu creo que ten todo. Quer dicir, na prosa podes ter a poesía, podes ter a lírica, podes ter absolutamente todo na propia prosa. Creo que a forza, o máis potente agora mesmo como escritor, é o paso, non? Máis adiante. Primeiro, non é que sexa máis sinxela a poesía, porque non é eso, pero sí que creo que hai primeiro poesía e logo te atreves a prosa, non? Bueno, e o que che pide o corpo. Sí, tamén. Ao final é o que che apetece e sería terrible que, polo menos na escritura, non foras unha persoa completamente libre. Sí, non, eu tive a oportunidade de non ser un encargo, non? Porque hai moitos escritores que teñen encargos e agora mesmo as librerías están cheas de libros sobre historia medieval, libros sobre campos de concentración, libros sobre... Erotismo. Todo. Eu sempre penso nos pobres escritores que tiveron que escribir, escritores e escritoras, a correr pseudos 50 sombras de Grey. Claro, pero moitísimos. Moitísimos, que as editoriais pedíanlle en plan... Pero é o que pide o mercado. O problema que ten agora moita literatura que se está convertendo máis nun marketing que unha aposta en autores. Pero por eso necesitamos xente como a ti que aposte polo propio. Darío Outrán, microrelatos insomnes. Podes atopar nas librerías a un prezo moi axeitado, menos de 10 euros. E que aparte de un libro que dicía que podes abrilo por donde queiras e disfrutar del. Imos un momentinho a librería Couceiro e seguimos falando con este rapaz de libros e de outras cousas. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Estaba a preguntar, María, a que hora exactamente sabe o programa para falar de doces. Pero doces sempre hai tempo. A calquera hora, danos igual, verdad? Tes unha hora para comer doce. Eu non. Bueno, me sempre apetece máis unhas horas que outras, ou non? A mí non. Igual, desde as 8 da mañá hasta as 12 da noite non hai problema. As 5 da mañá, expertasme en plan de toma unhas magdalenas e eu son feliz. Bueno, pois logo comezamos entón cas lambetadas. Lambetadas. A calquera hora. Gustan moito os tres.
por diferentes motivos. Sí, e son totalmente distintos. a verdade que Totalmente, sí. absolutamente distintos. Bueno, comezamos coas lambetadas. As lambetadas de Larpeiros, de Merchi Rodal. Merchi Rodal é unha rapaza que sae no programa de Larpeiros con Benigno Campos, e ela é a que se encarga pois, da parte 12. E faino moi ben. Sí, a verdade é que eu estaba folleando aí con calma e entra fame, da igual a hora que sexa, neso te razón, Bueno, hai de todo. A mí, bueno, susto abriches polo que antes vin sí, e xa viches dixen, que che gustou, xa me pareceu que che gustara. que así, cando pintaza, vemos. torta de figos e ameixas vermellas. Pero mirade isto, isto ten unha pintaza. Sí, pero bueno, hai moitas cousas, hai distintos tipos de biscoitos, hai tiramisús, hai Que rico. tartas de mazá, bueno, Sabes unha que me chea de pasou a cousas. min co mundo do figo? Eu de toda a vida pensei que a min os figos non me gustaban. Ata que hai como 3 ou 4 anos proveinos, Desde aquela gustanche. todo, e yogures Pero de a cuestión é figos. si os probaras antes ou dixeras ti Eu directamente penso xa que non che dixen, gusta. destas cousas de neno, de cativo, Non che que tiña dis, boa pinta o que figo dis, por fora, dixétese feo, no, que dis, xa non me... isto non, ai, culán de chocolate. Que dis, isto non debe estar bo. Ves? Cosa máis Mira o rica. que te perdeches todos eses anos, ves? Laranxas e amorodos en salsa. Este parece como sinxeliña, tampouco... Non son nada complicadas. Hai cousas como máis de forno, Sí, tipo pero- un biscoito de mel ou a tatén de piña. E despois hai cousas máis sinxeliñas, como por Pois exemplo hai algunha bebida batidos. por aquí, ao Sí. final de todo, pois ben, mira, neve de menta e limón. Neve de menta e hai- limón. Oh, que rico. Isto parece como a versión sen alcohol dos mojitos, non? sí. Parece, a ver, que leva cuncas de auga, azúcar moreno, limóns, menta e xeo picado. Que rico. Ten unha pintaza. As lambetadas de Larpeiros, isto como salivando. Sí, xa vexo, vamos a cambiar de tema totalmente. Sí, por favor. Bueno, pois pasamos neste caso a unha novela xuvenil que se titula Ouro Negro e escrita por Pereledi, que é a unión de Pere Tobaruela e Ledicia Costas, que xa sacaran, bueno, a protagonista é a mesma, que é a inspectora Noa, xa sacaran un primeiro que era Mortos de Ningures. Efectivamente. Pois esta é unha nova aventura desa inspectora Noa, perdón, Nola, Mientras que estás ti recuperando a voz, vou ler eu o que lle pasa a inspectora Nola. Porque a inspectora Nola de repente recibe no seu móvil unha mensaxe que di: se quere volver ver os seus fillos e máis a súa irmá, siga as nosas instruccións. Ela está de vacacións. E ela está de vacacións na illa de Ningures. Antes chegaron pois a irmá Susana e máis os fillos Xulio e Andrés, e ela chegou máis tarde por cuestións de traballo, Algures, non? a illa que Algures. dicen Ningures, non. falei Algures, antes do título dos Mortos de Mortos. Ningures e agora xa me confundiu co nome. Bueno, a cuestión é que ela chega máis tarde por cuestións de traballo e atópase pois con eso, con que desapareceron a súa irmán e os seus fillos xemelgos. E ten que investigar, efectivamente, a ver si Entón- ten algo que ver esa desaparición co caso naquela estaba liada de traballo ou... Claro, entón, isto final é como unha novela negra, non? Sí, pero bueno, máis adaptada ao público xuvenil. Para cativos, eu teño unhas ganas, a verdade. Ouro Negro, de Pereledi, que é Pera Tobaruela e Ledicia Costas. O segundo caso das aventuras da inspectora Nola. Neste caso, pois desaparecen a irmá e os fillos e ela ten que na illa de Algures poñerse a investigar. E este tan bonito. A ti todos os de ilustración che gustan Encántame. sempre. Bueno, pero neste caso, Nicomedes o pelado. Nicomedes, que é o protagonista, pois resulta Tiña un pelazo. que tiña, efectivamente, tiña un pelazo. Pero Dun día para outro queda así. o mellor utilizaba demasiada gomina. Non sei. Bueno, gomina é aquí, non ten pinta de ter moita gomina, parece un Vale. pouco espeinado demais. A cuestión é que intenta por todos os medios volver a ter algo aí arriba, non? A min gustame Porque ten moito, moitos nun xeitos. momento dado, no que el, para non contar todo, estos dous. Un día puxo césped, pero de repente un futbolista Saltoulle saltoulle a a cabeza. Cale, non é un poquinho máis adiante este. Puxo unha madeixa de lá e de repente Xúselle unha vella. unha velliña puxose Que a lle gustaba calcetar na calcetar. cabeza. E bueno, entón estos todos son El intenta poñer remedio á súa calvicie. e ao final o remedio teno moi preto. Sí, peculiar, pero bueno, dá resultado. Diferente. De Pinto e Chinto, Nicomedes o pelado, editado por Calandraca. Temos Ouro Negro de Pereledi, as novas aventuras da inspectora Nola, editado por Everés, e As lambetadas de Larpeiros, de Merchi Rodal,
editado por Galaxia. Queres practicar? Casi prefiro ver que che parece o plan. Que practique, practiques eu xa ti sabía o que ibas a decir, e que che dé a proba e eu ti, non? capto. Pareceche ben? Falámoslo agora. Contarémoslo na vindeira semana. Ata vindeira semana. E chegou o momento de coñecer o plan comercial de Dental Macía. Ahora tu tarjeta Dental Macía te da más. Nuevas ventajas, múltiples descuentos. Plan comercial Dental Macía, solo porque queremos verte sonreír. Restaurante Porta Faxeira, un lugar onde a cociña tradicional e a de autor van da man. Os mellores peixes frescos, mariscos das nosas rías, carnes galegas e unha coidada elaboración de produtos á grella. Restaurante Porta Faxeira, un espazo acolledor con magníficos comedores e unha terraza xardinada con espectaculares vistas ao casco vello compostelán. Restaurante Porta Faxeira, Rúa do Franco, 50, Santiago de Compostela. www.restauranteportafaxeira.com. Puedes consultar todos los establecimientos comerciales asociados a nuestro plan en www.dentalmacia.com, porque cada vez somos más. Hoxe temos connosco a Darío Outrán, que é un rapaz, un artista. Pero digo como sentido da palabra, o de artista, porque, bueno, dirixe cine, escribiu teatro, escribiu cine tamén, e agora debuta no mundo dos microrelatos, con estos microrelatos insomnes, que ás veces son microrelatos e ás veces casi son contos, está aí a medio camiño. Isto está nas librarías, podes atopar a menos de 10 euros, e é un libro que, como decía antes, poden abrilo por donde queiran e comenzar a ler e volver a ir adiante e ir atrás. Pero imos facer un parón no mundo dos libros. Imos falar de Tilda e Jean, a túa primeira película, que forma parte dunha triloxía. A ambición non pode contigo, A ambición está moi ben, Sí, sí. E, ao final, bueno, para como está o mercado, para como están os tempos, Tilda e Jean tivo unha carreira... Chegou ás salas comerciais. Sí, sí, sí. Quero dicir, estivo en salas comerciais, estivo en máis de 7 cines. Quero dicir, se moveron bastantes copias. Houbo un número de espectadores para ser o cine que é un cine independente, moi de autor, Moi experimental por momentos. Tivo unha aceptación moi boa. Xa dende fai uns días está disponible na plataforma por excelencia a nivel nacional que é Filmin. Se pode atopar ali e se pode ver xa de forma online. E, bueno, é a guinda do pastel de poder facer un percorrido de distribución pois totalmente, para min, maravilloso. Se queren ver Tilda e Jean, o único que teñen que facer é meterse en Filmin. Podes mercar ou a película só, ou podes comprar uns bonos que teñen para varias pelis, e a verdade é que hoxe en día que casi todos os televisores teñen conexión a internet, e senón os ordenadores teñen unha calidade de imaxe estupenda. Pois ves algo feito aquí en Galicia, feito por este rapaz, con unha producción pois bastante independente. Sí, independente, pero tamén temos pois unha banda sonora original. Non, pero cando me refiro a independente, me refiro a producción a que non tedes nin grandes subvencións, nin unha productora superpotente detrás de vos. A eso me refiro, non a calidade. Sí, non. Porque o equipo de actores hai xente moi coñecida, a banda sonora é propio, que dis ti. Sí, non. A realidade é que, claro, que foi unha película pois dun presuposto moi asustado. Pero... Canto costou a peli? Pois alrededor de case 30.000 euros. Ostras, está moi ben.
non é nada. Non é nada, é que non é nada. Sacaches, fixeches de nai. Porque as nais sempre foron así como moi milagreiras cos soldos, non? E, sabes, sempre axudaron a repartir moi ben os cartos nas casas. Pero ti, con 30.000 euros facer unha peli, eso para dar case cursos de como facer unha peli con 30.000 euros. Sí. Non, a verdade é que sí, que ese presuposto, pois, un presuposto que case a veces nin se dicía nas entrevistas ni nada, porque era como, mira, que non é nada. Non é nada. Claro. Pero, claro, pero é que na película é o que che digo, porque a banda sonora de Arturo Vaquero é a súa primeira banda sonora así sen Nani e sen Xavi, e a verdade é que é increíble. A banda sonora de Tildellín é algo alucinante para min, é algo maravilloso. Logo, pues, as interpretacións da xente pues, son super competentes, te crees que son naturais, hai un traballo aí con todo o equipo, iluminación, efectos especiais, un traballo moi artesanal e con moito cariño. E a segunda, como se chama? Orso é a segunda? Orso é unha... É unha cousa que xa fixeras, estaba aí. Entón, cal é a segunda? Hidra ou Hábitat? Estamos con Hábitat. Con Hábitat. Sí. E isto para cando? A modiño. A modiño. Hai xa está rematado o guión, xa rematei o guión. Hai un cast xa pechado, xa sabemos os actores que van a ser desa película. Hai un equipo detrás, pero hai uns tempos que teñen que pasar e alguna xente que son sobre todo pois inversores, patrocinadores que poden apoiar a película e que poden facer pois máis sinxela a súa produción. Pero estamos nelo, é dicir, estamos ali a saco con esa película, pero bueno, tamén teño que calmarme un pouco agora. Claro que hai que calmarme un pouco porque estou agora con o libro, pero bueno, directamente irei a por Hábitat, que é a miña segunda película, e moi contento. Unha historia, pois esta vez máis asumible, máis comestible, tal vez que Tildellín, que Tildellín pois é unha película pois que tivemos pois é unha película bastante inquietante, por momentos película dura de ver, pero esta é unha película que comeza e remata de forma pois bueno, ten o seu principio, o seu nudo e o seu desenlace, non como Tildellín que é un puzzle que a mí é algo que me encanta, claro, pero é o que te apetecía facer nese momento. Sí, apetecía facer iso. Aparte, pasado polo teu xeito de narrar, terá un formulamento, tendrá un nudo e tendrá un final, pero será o teu xeito que sea a gracia. Sí. Fagamos memoria. Bueno, próximamente Hábitat, en Filmin xa está Tildellín, a través desa plataforma online de distribución legal de cinema, e nas librarías están estes microrelatos insomnes de Darío Outrán. Hai que apostar pola xente que fai cousas, que crea dende aquí. Darío, moitísimas grazas. Igualmente. Que se vendan moitísimos exemplares. Oxalá que sí. Oxalá que sí, xa verás. E eu, para rematar o programa de hoxe, vou facelo, estaba buscando unha frase que me gustou moito e que vos pode dar unha idea de como é este libro. É do microrelato 11 e di: hai arroz y pollo en el frigorífico y después de las noticias hay un programa sobre el Tíbet. Nos marchamos, xa saben, estamos en Santiago, sí, aquí en Correo Televisión. Que sexan moi felices.